de que vamos a falar hoxe? Hoxe vamos a falar basicamente de dúas cousas. Vamos a falar, como todos vostedes saben, hai un proxecto que era o CICRI, donde hai uns cartos no Concello do Grove, e este goberno toma a decisión, porque así o nos comprometimos durante a campaña electoral, de non levar adiante o CICRI e os cartos do proxecto do CICRI adicalos a outras cousas. Hoxe lle queremos explicar a que vamos a dedicar os cartos do CICRI. E despois vamos a falar de xeito moi xeral de Pexón. E basicamente hoxe, e ao mellor defraudamos algunhas expectativas dos presentes, hoxe non vamos a ver un novo Pexón, non vamos a ver os suelos de cada un de vostedes. Hoxe vamos a falar basicamente das principales estruturas viarias que xeneraron moitos problemas e que traemos aquí como estamos traballando durante estes meses no ámbito do Pexón. Esta é a primeira charla, pero xa lles adianto que no mes de xaneiro, agora chegan as vacacións, as fechas de Navidad, e no mes de xaneiro xa iniciaremos a facer charlas máis pequenas, barrio a barrio. A próxima seguramente vai ser en San Vicente para falar dos núcleos rurales, para que todos xa nos ámbitos máis concretos podan ter información directa do que se está traballando no Pexón. Isto que vamos a falar do Pexón solamente son propostas, nin está nada pechado, nin quere dicir que isto vai a quedar así. Isto son propostas para que os veciños, veciñas do Grove empecen a falar e a opinar sobre o Pexón, porque o compromiso deste goberno é que este documento é cos veciños ou non é. E por eso xe queremos cumplir en este primer aspecto. Por lo tanto, o primeiro que vamos a falar, como lles decía, é desto. Isto era o que estaba proposto, era un proxecto, unha maqueta, e isto era o CICRI, o que se quería levar adiante no Corgo. Había unha proposta, e entonces nós, cos fondos que se puxeron do CICRI, que como saben, había 900.000 euros para facer unhas salas de 400 metros donde o principal era unha cafetería que, como ven, tiña 83 metros cuadrados, unha pequena sala de exposicións de 100 metros cuadrados e despois diferentes salas. Como ven, isto era a cafetería, isto era esa pequena sala de exposición, uns baños, e iso era o que había proposto de CICRI. E na segunda planta había varios despachos, un deles de dirección, e tamén outros 400 metros en planta, pero por ningún lado se ve un auditorio, por ningún lado se ve o que nos decían, que había unha sala para 400 e pico butacas. Iso era o que se quería facer, isto era o despacho de dirección, isto era a segunda planta, isto era o proxecto que se presentaba, como poden ver, o que máis destaca é a cafetería, e isto, como lles decía, o proxecto total iba a 2,5 millóns, pero só hai 950.000 euros, por lo tanto, faltan 1,5 millóns de euros máis, que non sabíamos como se iban a conseguir. Deses, hai 650.000 euros que están aprobados por parte da Diputación, hai 250.000 euros de adianto, que é o que ten que poñer o Concello, e isto é un préstamo que o Concello lle pideu á Diputación e que ten que devolver a 10 anos. Estes 650 é unha subvención, estes 250 é un préstamo que o Concello vai ter que devolver durante 10 anos á Diputación sin intereses, iso é verdad, e isto eran 60.000 euros que costou o diseño e o proxecto. Entonces, agora nós temos que tomar unha decisión que é, que facemos con estos 650.000 euros? Bueno, pois o que vamos a facer con 650.000 euros é rehabilitar o edificio do Matadoiro, onde ahora mismo está a policía local. Ese edificio está a caer, ese edificio leva anos sin tocarse, e é un edificio público que queremos convertilo en oficinas públicas para asistencia social, para información, para o CIN, información á muller, para asistencia social, porque ahora mismo están ubicados no edificio administrativo e a verdad faltan espacios de discreción e espacios que estean un pouco que teñan un pouco de intimidade, porque os temas que se tratan tanto en asuntos sociales como no CIN son moi sensibles e non poden estar nun edificio abertos onde cada persona, cada veciño de vostedes que acude ali pode estar escoitando os problemas dos demais. Por lo tanto, vamos a reformar iso para ubicar iso ali,
Tamén vamos a reformar o edificio da Casa Azul para trasladar ali a policía local e todo o que ten que ver coa policía local, que este todo en un edificio, tanto atención ao público como as instalacións internas para a policía local. Queremos mellorar e rehabilitar a Escola de Música, o que está en Paredes, que a día de hoxe é un obradoiro de emprego, é unha escola de música e un centro de formación, e os que están ali saben perfectamente, e todos os que teñen fillos ali saben que un dos grandes problemas é o frío que se está a pasar ali. Por lo tanto, vamos a facer unha obra de aillamento e vamos a empezar a tomar actuacións para acondicionar eso o máis posible unha escola de música. Eso significa aislamento, cambiar as portas, o chan, etc. Temos que recordar que a día de hoxe na escola de música hai 100 rapaces do Grove, 100 fillos e netos de todos vostedes que están ali. É unha instalación importante e que queremos cuidar. Vamos a reformar a avenida de Meiramar e ahora vamos a explicar en que consiste isto, igual que Terra de Porto. Local de Ardia, o local de veciños de Ardia, que ahora mesmo está baleiro porque está aínda sin rematar e queremos lle dar un uso porque o noso compromiso nas eleccións foi habilitar un espacio para a xente xoven, sobre todo para a xente que se dedica á música, que teña un sitio onde ensayar, un sitio onde podan levar adiante as súas sensibilidades en este ámbito da cultura, e o queremos reformar para darllo e prestarllo á xuventude do Grove que teñan un sitio onde poden estar. Accesibilidade de edificios públicos, porque iso é unha normativa que temos que cumplir e non estamos cumplindo. Vamos a facer tamén unhas pistas de pádel que agora vamos a explicar en que consisten, e vamos a construir 6 badéns. 6 badéns que agora tamén vamos a explicar. Por lo tanto, rehabilitación do Matadoiro, como lle dicía, isto é sitio, o actual, esta é a planta actual, e vamos a reformar todo isto para facer oficinas, baños e darlle un pouco de intimidade aos traballadores da asistencia social e do CIN e, sobre todo, aos usuarios que teñan esa intimidade. Vou a pasar un pouco rápido porque isto é explicarlle os proxectos. Insisto, se algunha cuestión teñen sobre isto, por favor, gárdena e ao rematar a exposición a súa entera disposición para que nos fan as preguntas. A rehabilitación, aquí se ve mellor, da Casa Azul entramos por Beiramar e vai a ser unha zona de atención ao público da policía local, e arriba vamos a ter os diferentes despachos e áreas, vestiarios e cambiadores para a propia policía. É dicir, que a policía local que hoxe en día está no Matadoiro, hai unha oficina no edificio no Concello e está un pouco repartida por aí, espallada, pois que a podamos concentrar e tela aí. Como lles decía, a Escola de Música, isto é un pouco a planta que temos a día de hoxe, se entra por aquí temos obradoiros, aquí é onde ensaya a banda de música, aquí a outra aula e as aulas onde ensayan, e entonces vamos, isto que está resaltado en negro é todo o aillamento que llevamos a facer a toda esa obra para intentar mellorar e que non pasen frío os usuarios e sobre todo os nosos fillos. E tamén vamos a facer, bueno, por na entrada un porche para que os rapaces cando salen estén esperando ali, non lle estea a chover, que a día de hoxe non hai un porche, non hai onde estar, e os pais cando vayan a recoller os rapaces pois teñan tamén un sitio onde podan estar. Isto é como está ahora e isto é como vai a quedar visto desde arriba. Pero a principal obra vai a ser aillar todo ao rededor e os diferentes aulas para intentar resolver o gran problema de frío que temos. A avenida de Meiramar, onde vamos a actuar? Bueno, pois como todos saben, pasado o puente baixamos para Beiramar e iso é a entrada do Grove. O Grove é un pueblo turístico e temos que empezar a facer actuacións de mellora da imaxe do noso pueblo. E, polo tanto, isto é unha das actuacións que pensamos pode facilitar ou pode mellorar o que vai esa actuación. Estamos a falar dunha actuación que vai a ser esta de aquí. E que queremos facer, basicamente? Bueno, pois o que queremos facer é, como ven, estes son os tramos actualmente como están. O que queremos facer é toda esta zona azul, ampliar as beirarrúas, cambiar un pouco o sentido da circulación de entrada, xenerar zonas de aparcamento aquí e manter todo o que é a zona do aparcadoiro. De tal xeito que a entrada do Grove darlle un cambio de fachada, darlle un cambio a toda esa imaxe. Como ven, establecemos xa tamén badenes. Implantamos badenes. Nós nos comprometemos na campaña electoral a que non éramos partidarios dos semáforos. Entendemos que hai outras formas de controlar a velocidade e a seguridade vial. Nós vamos a apostar polos badenes. En esta obra xa van 2 badenes, como poden ver, e non van a ser os últimos. Por lo tanto, isto é un pouco máis esquemático. Iso é a actuación que vamos a realizar
adiante, isto é como está ahora, aparcamos aquí, temos a cera, temos a calzada, temos unha pequena cera, ampliamos a cera, aparcamos en este lado, temos calzada e o resto do paseo sigue igual. Variamos un pouquichiño o que vai a ser a carretera, a calle de entrada pola zona de Beiramar, coa intención clara de darlle outra imaxe a unha zona de entrada ao noso pueblo, que isto esperamos que sea a primeira de outras actuacións de ir mellorando todo o que é esa fachada litoral. Pistas de pádel non, isto é terra de Porto. Como saben, en Terra de Porto xa no seu momento fixemos unha actuación dun campo de fútbol, un campo de baloncesto, e agora que queremos é, isto é unha das zonas máis utilizadas polos veciños, sobre todo pola xente xoven. E aquí queremos que se celebren torneos, e queremos que os nosos rapaces e os xóvenes e calquera de nós poda disfrutar de as canchas, tanto de baloncesto como de fútbol. A de baloncesto está moi mal, vamos a reformala un poquichiño, pero basicamente o que queremos facer é establecer unhas gradas polo medio, vamos a mover un pouco a de baloncesto, establecer unhas gradas polo medio para que cando aí estén os rapaces xogando, cando fagamos torneos ao aire libre, teñamos a posibilidade tanto de un lado como de outro de visualizar o que está practicando ali, porque a día de hoxe, pois a verdad que dificulta. Ampliamos unha zona de recreo e melloramos todo este tema, toda esta área, de acondicionamento de Terra de Porto, porque a nosa intención é que os biosaludables que ahora mismo están espallados por todo o Lordelo, por todo o paseo de Lordelo, que hai un sitio e a 100 metros hai outro, pois xuntalos todos nesta zona de tal xeito que todos podan disfrutar no mismo sitio deses biosaludables, porque agora, espallados como están por Lordelo, pois tampouco ten tanto uso. De tal xeito que incluso aquí podamos poñer unha pantalla de protección, porque aí cando sopla, sopla. Entonces, iso é un pouco a idea. Como ven, vai por distintas fases e isto é un pouco a actuación que vamos a trasladar a Reboredo. Ahora mismo, esta é a caseta de Ardia, vamos a facer unha accesibilidade e vamos a mellorar todo o que é a caseta, basicamente aillala, insonorizala, como dicíamos. Nós nos comprometemos coa xente xoven durante a campaña electoral. Unha das demandas que nos pedían é que hai moitos grupos musicales no Grove e non hai onde ensayar. Os nosos fillos queren ensayar, teñen grupos de música e non teñen un sitio onde. Bueno, pois o Concello quere ofrecerlle ese sitio para a xuventude. E isto, unha vez rematado, tal como vai a quedar agora, poderían xa utilizalo para ensayar, pero no futuro incluso queríamos facer un pequeniño estudio de grabación para que eles mesmos tamén podan un pouco desenvolverse nese ámbito. De calquer xeito, é un local social aberto ao público e para uso de todo aquel que o poida solicitar. Accesibilidade nos colexios, aquí non aparece, pero é Bizocas, Cominiño e Ardia. Bizocas, Cominiño e Ardia, basicamente é meter rampas de acceso porque non estamos cumplindo e hai que cumplir, os edificios públicos ten que cumplir co acceso. En Valliclán exactamente igual, e no Concello, como poden ver, establecemos unha rampa de acceso e portas correderas que se abran automáticamente que faciliten tamén o acceso ao edificio. No seu futuro estamos pensando, o que pasa que a día de hoxe non chegamos polos cartos, estamos pensando en que de algún xeito pola parte de atrás hai que dotar dun tipo de ascensor ou algo ao Concello para poder acceder a todas as plantas. E tamén no edificio administrativo exactamente igual, unhas portas corredeiras na entrada. As pistas de pádel, na zona que está o novo pabellón, por certo, aproveito a ocasión que ainda non empezamos a campaña electoral, porque en campaña electoral está prohibido inaugurar cousas, e a campaña electoral empeza mañán xoves ás 12 da noite, anuncio que este fin de semana abrimos o novo pabellón de deportes do Monte da Vila con un campeonato internacional de balonmano onde veñen seleccións de diferentes comunidades autónomas de Holanda, de Dinamarca e de Italia, categoría xuvenil, infantil e cadete. Este sábado pola mañán xa vai haber partidos de balonmano no novo pabellón. Estamos rematando as obras de acondicionamento, obras, por certo, para que todos sepan, que superan os 100.000 euros que o Concello tuvo que poñer para que ese pabellón se poda abrir. 100.000 euros. Marcador, canastas, porterías, acondicionamento exterior. E na pista que queda baleira, a nosa intención é construir, empezamos con 2 pistas de pádel e esperamos continuar con unha terceira, a máis cubertas,
porque o pádel é unha disciplina que no Grove ten moitísimos aficionados e que están indo a outros concellos a practicar ese deporte. Por lo tanto, nós queremos ofrecer ese servicio a todos os usuarios e os que exercen o pádel. E como lles decía, vamos a establecer 6 badéns aparte dos que establecíamos en Beiramar. Vamos, ahora mismo, o orzamento, o presuposto nos está dando máis ou menos para implantar 6 badéns que non están totalmente decididos, pero máis ou menos un en Juan 23, Teniente Domínguez, Avenida de Portugal na altura do cementerio, na curva que hai ali no cementerio para reducir a velocidade, na zona de Confín, sobre todo por onde paran os rapaces e hai a parada de autobús, e posiblemente en Virxen das Marías tamén nos estaban pedindo 2 que non sei se chegaremos, e algún outro badén que vamos a colocar, estábamos valorando incluso diante do Colexio das Monxas, na baixada de Luís Amestre, que tamén ás veces aí se circulan a moita velocidade. En calquer caso, este Concello ou este Goberno aposta polos badéns, retiramos os semáforos e vamos a facer xa unha actuación de badéns. Todas estas obras que acabo de relatar son obras que iniciaremos en breve, tan en breve como que en este mes de decembro a maioría delas van a empezar a traballar e que esperamos que a altura de febreiro, marzo, porque ademais temos unha ampliación por parte da Diputación, estas obras estén rematadas. O ano que ven temos proxectado outras. Hai unha actuación que tiñamos comprometida e que a sacamos ao final de aquí, que son as beirarrúas, as aceras que van desde o centro de San Vicente hasta a iglesia de San Vicente, porque os técnicos da Diputación nos puxeron algún problema. Pero é un proxecto que vamos a acometer no 2016. Esta mañán estaba na Diputación, negociando cos técnicos da Diputación e coa presidenta da Diputación para que os técnicos veñan aquí e fagan un estudio. Nós queremos implantar esa protección, esa seguridade desde o centro de San Vicente hasta a iglesia de San Vicente e hai que facelo porque además nos comprometemos a elo. Estaba inicialmente neste listado, pero sacámolo porque nos pedían unha serie de requisitos que a día de hoxe non podíamos cumplir, pero que desde logo o noso compromiso vai adiante. Así pois, este é un relatorio de onde vamos a utilizar, onde vamos a destinar os 650.000 euros do CICRI. A partir de aí, os outros 250.000, a Diputación nos dá o plazo de que é no ano 2016, donde hai que investilo. E ademais, a Diputación tamén nos vai... Alguén apagou aí unha luz? Ben, e a Diputación tamén lles anuncio que para o Grove, para o ano 2016, nos dá un aporte económico, a primeira vez creo que é na historia que a Diputación se acorda do Grove e nos dá un aporte económico de 700.000 euros. Bueno, este goberno vamos a tomar tamén, vamos a valorar, estamos ahora mesmo valorando diferentes posibilidades de proxectos donde invertir 700.000 euros no ano 2016. Na próxima charla esperamos xa anunciarlles que vamos a facer con eses cartos. Ben, non me estendo máis en esta parte. Xa está ben. Do CICRI, e ahora vamos a falar do Pexón. Avances no Pexón. Vamos a ver. O primeiro que quero trasladar é, hoxe aquí non vamos a falar de casco urbano, de núcleos rurales. Hoxe aquí vamos a explicar o que estamos facendo no Pexón e as primeiras decisións que se toman respecto ao Pexón, decisións que afectan a viales. Ahora, é moi importante este tema, por qué? Porque, como saben, aqueles famosos viales estruturantes daban pé a os desarrollos dos suelos, os famosos SUET. Entonces, para nós é moi importante o tema dos viales, porque en base a eso, e se estamos de acordo, continuamos traballando. Un pequeno relatorio é, finalmente presentáronse 4.002 alegacións, e levamos desde o mes de xullo, porque cando chegamos esas alegacións estaban nun caixón,
sacamos esas alegacións do caixón e desde o mes de xullo están os técnicos e sobre todo os xurídicos do Concello revisando alegación a alegación. Alegación a alegación. O noso compromiso é contestar todas e cada unha das 4.002 alegacións. Vámolas a contestar. Pero teñen que entender, non é un traballo fácil. Sobre todo, non é un traballo fácil porque, como saben, o anterior goberno rescindeu o contrato de equipo redactor. Nós chegamos en xullo e en xullo nos atopamos con que non temos o equipo redactor. O equipo redactor era que ahora tiña que estudiar estas 4.000 alegacións e era o que tiña que estimalas ou non estimalas e seguir traballando. Polo tanto, este goberno toma unha decisión que é configurar un novo equipo de traballo que vai a ser cos recursos propios do Concello. O Concello ten un ingeniero que é un dos requisitos que exixe a lei para facer un pexón. Temos un secretario que é o asesor xurídico, que é outro dos requisitos que require a lei. E ademais vamos, este luns, aprobouse na Xunta de Goberno, iniciar o trámite de contratación de un equipo de apoio. Un equipo de apoio que vai ser un equipo técnico que sobre todo vai estar encargado de revisar toda a planimetría, a revisar todos os planos catastrales que atopamos moitísimos erros, pero graves, ademais, fincas mal recollidas, fincas que non están ben postas, e, polo tanto, ese é un dos traballos que vai ter que facer este equipo de apoio, que non vai a ser un equipo redactor. Os que redactan, os que van redactar o pexón, nos queremos decir que van a ser os veciños. E os técnicos e o equipo de apoio recollerán o que vayamos decidindo entre todos nós. E iso que se ten que plasmar no documento. Polo tanto, o luns iniciamos o proceso de contratación que nos vai a levar posiblemente todo o mes de diciembre e o facemos porque había un remanente da subvención que finalmente negociamos coa Xunta de Galicia que non tuvemos que devolver. Hai en torno a 50.000 euros que é o que vamos a utilizar para contratar este equipo de apoio. E, como ben saben, nós ahora mismo estamos traballando en base ao documento que foi aprobado inicialmente. Ese documento está aprobado inicialmente e é o documento que tuvo 4.000 alegacións. Bueno, pois en base a ese documento é o que estamos nós traballando. E todas as modificacións que vayamos facendo, ímolas a ir presentando en charlas como estas, en diferentes barrios e en diferentes zonas. Así pois, como lles decía, estamos revisando as alegacións, estamos clasificando as alegacións, porque claro, hai 4.000 alegacións, pero hai un bo grupo, un bo feixe delas, que son no núcleo rural, que son en un área determinada, que son en un SUE determinado. Esas alegacións, por poñerlles un exemplo, se hai unhas alegacións que son todas iguales para un peón de un núcleo concreto do rural, esas van a ser contestadas de xeito igual para todos. De un vial concreto van a ser contestadas de un xeito igual para todos. É certo que hai un bo grupo, un bo feixe de alegacións que se dividiron porque son prácticamente a mesma alegación para o mesmo ámbito. Esas vanse a contestar de xeito conxunto a todos. Entonces, aí estamos ahora establecendo esa xerarquía de traballo. Entonces, a nosa intención é, no casco urbano, recoller o fora de ordenación. Como lle damos solución ao fora de ordenación? E o que seguramente vamos a propoñer e vamos a recoller é que todo aquel que queda fora de ordenación, que excede das alturas permitidas, se recolla como volumen edificado xa existente, volumen existente, de tal xeito que ese edificio non vai a ter problemas de quedar fora de ordenación. Polo tanto, con recoller volumen existente, todos aqueles que a día de hoxe lles quedaban os edificios en fora de ordenación e lles causaba un problema, vámoslo a resolver con esa figura legal. Tamén quero dicirlles que estamos tendo reunións, porque queremos ser transparentes, aparte dos voceiros políticos, que tuvemos unha reunión fai 2 semanas, estamos tendo reunións tamén cos técnicos que habitualmente traballan no Concello do Grove, arquitectos e aparelladores principalmente, porque eles conocen moitos dos problemas existentes
Moitos deles fixeron moitas das súas alegacións e queremos que colaboren con nós. Por pollerlles un exemplo, saben que a día de hoxe está permitido construir na planta baixa 25 metros e nas primeiras plantas 14 metros de fondo, sí? 14 metros de fondo. O Grove temos un problema que é a hostelería. Se ahora mismo un hotel se ten que adaptar para meter un ascensor para mellorar a súa accesibilidade, 14 metros de fondo non hai. Bueno, pois entre a reunión dos técnicos se falaba, e vamos a ver como axeitamos, para eses establecementos concretos permitir un fondo de 18 metros. Ou cambiar o fondo de construción a 18 metros, donde eses 4 metros a maiores de fondo que se pode dar é para incorporar as necesidades de accesibilidade, de cumprimento de seguridade, etc., etc., que agora hai que facer. Por qué? Porque nos estamos atopando que moitos edificios a día de hoxe, por poñer un exemplo, queren poñer un ascensor e non teñen espacio onde. Bueno, pois eses 4 metros onde podían ubicar un ascensor non computarían, pero sí sería permitido. Bueno, son solucións técnicas que para iso nos queremos e estamos reuníndonos cos técnicos que traballan no Grove para que nos fagan unha realidade desa situación. Estamos no proceso, e agora o verán algún, aínda non estamos, a verdad que teño que reconocer que estamos indo un pouco máis lento do esperado, pero estamos no proceso, e iso é o compromiso deste goberno, eliminación de todos os SUETs, todos os SUNC e todos os peón. Eliminación. Quer iso decir que vamos a eliminar todos e queda así? No. Quere decir que vamos a eliminar todos e despois nos sentaremos cos propietarios afectados deses suelos para que os propietarios nos digan e decidan que queren facer neses suelos. Polo tanto, o primeiro que temos que meter é goma de borrar. E iso é no proceso que estamos agora. Agora estamos eliminando e, sobre todo, estamos atendendo nas medidas das posibilidades as alegacións. É dicir, estamos recollendo o que nos din as alegacións, porque moitas nos din non quero esta bolsa de terreno aquí, pero outras nos propoñen, en algunha zona nos propoñen un vial alternativo. Pois estamos recollendo ese vial alternativo, polo menos para plasmalo, e a partir de aí, como insisto, e vou non repetir moitas veces hoxe, sentarnos con todos os afectados en cada unha das bolsas para que decidan. Nos vamos a traer propostas. Ora, quen decide? O propietario. Nós temos moi claro aínda aquel lema da manifestación: o és meu, o meu é meu. Bueno, pois meu, chega o momento de decir que queres facer. Isto é un traballo de todos. Que nadie espere aquí agora que o goberno, que a corporación vai a traer un pexón, porque iso é o que non queremos. O que queremos é que agora chega o momento que os propietarios teñen que tomar decisións e teñen que decidir sobre as súas bolsas de terreno. E presentación xeral do proposto. Entonces, hoxe, e despois iremos, como decía, a presentar por barrios. Esta é a primeira, a partir de xaneiro, e a medida que vayamos avanzando, 1, 2, 3, 4 reunións e as que sexan necesarias. As que sexan necesarias. Bien, entonces, ahora mismo, que facemos? Bueno, estamos estudiando alegacións, sobre todo nos viales estruturantes, e que nos din as alegacións? Vías e rotondas. Bueno, isto é o sistema viario actual do Grove, carretera da Xunta, carretera da Diputación, vial entrada ao Grove tamén da Xunta, e despois todo o que vai polo casco urbano, sí? Ben, aquí como ben saben, aquí había unha proposta de entrada que era por aquí e remataba aquí. Vamos a ver un pouco mellor aquí, sí? A ver se nos situamos. Isto é a pousada e o que recollía o pexón, que era un vial que se metía subindo todo por aquí, que baixaba por Reboredo, donde están os depósitos de agua, máis menos, para que nos situamos, e había unha rotonda. Tiraba para Estoño, outra rotonda, e habría un vial para o suelo industrial, sí? Eso era o que recollía o pexón. Bien, que está recollido en ese ámbito. E aí, concretamente, o tema da rotonda que estábamos falando, que era un dos problemas, e, sobre todo, todo este vial. Concretamente en este ámbito. Ben, aí era outro que señalei antes, que é isto, non?
por onde subía para o suelo industrial e que subía isto para a rotonda, se non me estou equivocando, sí, bien. Isto era o suelo industrial que recolle. Isto era o que aparecía no Pexón, bien. Isto é a carretera que recollía o Pexón e, como ven aquí, nos eliminamos esa carretera e propoñemos, porque así o recollían moitas alegacións, un vial de entrada que conecta coa zona de Punto Limpio, que atravesa todo o que sería o suelo industrial e que despois en detalle lle diremos aquí onde sale. Iso é o que propoñían a maioría das alegacións respecto a estes viales. E iso é o que nós estamos hoxe plantexando. Isto vai ser definitivo? Insisto, aquí quen ten que decidir son os veciños. Pero, como ven, isto era o vial que estaba proposto, que era este, que remataba na rotonda e conectaba. Todo isto, aínda que aquí aparece isto, queda eliminado e queda eliminado ese vial. Propoñemos isto, porque ademais este vial está prácticamente construído. É a ampliar. E lles quero dicir unha cousa que durante as exposicións do Pexón non se decía. Acórdanse que nos decían que obligatoriamente tiñamos que ter calles de 16 metros de ancho e rotondas de 60 de diámetro. Iso sempre é que se faga unha calle nova. Sempre que se faga unha calle nova. Si facemos a ampliación de vial existente, o ancho o decide o Concello. Por lo tanto, en vez de 16, podemos pasar a 12 ou a 10, dependendo dos sitios. Por lo tanto, primer punto, é moi importante aproveitar os viales existentes por esta razón, pero despois por outra cuestión, porque o coste económico, e señores e señores, o Pexón son cartos, o coste económico de tomar unha decisión ou outra non ten nada que ver. Isto é facelo todo novo, sobre todo este tramo coa rotonda e con este tramo e a subida de aquí, e isto é aproveitar o que hai, porque de feito a maioría de camións, as empresas que hai aquí ao lado do Punto Limpio, todos saben das empresas que podemos estar falando, xa están chegando hasta ali. Por lo tanto é aproveitar. E como ven, aquí conectamos coa carretera que ven de Estoño, pero eso yo explicamos. Isto é o que os veciños pediron. Isto é no que as alegacións nos din os veciños como alternativa. Bien, me sitúo. Ben, bueno, isto é máis en detalle o que era a subida e isto era o que a baixada en Reboredo, non? Como saben, aquí, e isto continuaba para Estoño e se abría este vial. Nos, isto todo o eliminamos. E isto de aquí queda eliminado. Ben, como ben saben tamén, si, bueno, este é o vial de entrada e aquí viña un suelo industrial que non compartimos e que desde logo tamén isto era o que estaba aprobado. Aquí a baixada deste vial a esta rotonda, isto a actual baixada a Siradella, e que quedaba afectado este vial, e isto era tamén para un suelo industrial, se acordan, non? En ese tema. Ben, isto é eso tal como está recollido no Pexón. E como ven, isto era o que lles explicaba antes, este vial de entrada, e este era o suelo industrial, con un vial por aquí, que baixaba por aquí. Por certo, analizado ahora in situ, isto de aquí é inviable para os camións, porque aquí é imposible salir e girar, é inviable, polo tanto xa hai problemas técnicos, e daba así. Ben, que propoñen os veciños, que propoñen as alegacións? Se acordan, o vial de subida prácticamente recto, que vai desde o Punto Limpio, que entra por aquí abaixo ao suelo industrial, e a valorar se isto é certo que hai que facer aquí un suelo, que iso tamén tenemos que valoralo, pero sería aproveitar este vial e o vial de entrada, en vez de rematar na baixada da Siradella, remataría un pouco antes, á altura de onde está a día de hoxe o Butano. Se sitúan? Sí? Dirección Altiño. Sí? Por qué? Porque dirección Altiño, e si hai que sempre valorar unha posible entrada no Grove para Portomeloxo, estamos a constatar e a comprobar que baixando polo Altiño tamén se aproveita moito do vial construído e é moito máis directo para chegar a Portomeloxo. Isto é unha cuestión de moita dificultad técnica que está en estudio, pero esta é a proposta. Polo tanto, eliminar o vial que iba hasta Reboredo coa rotonda e que subía despois por Estoño, que era este de aquí, eliminar todo iso
E se temos este acceso que chega aquí e habilitar estes viales para o desarrollo dese suelo empresarial, bueno, pois aquí, acometer este vial, que en vez de salir aquí e que afectaba toda esta área, isto se elimina, queda este vial aquí e conecta directamente coa baixada, ou co butano, onde está o butano, polo Altiño e baixada, aproveitando os viales existentes. ¿Sí? Bueno, e por suposto, este suelo de aquí non acabamos de entender, e como non acabamos de entender, a proposta é de eliminación. Outro debate vai a ser o suelo empresarial, que tamaño, que no tamaño, e a fórmula en que se vai a desenvolver. Pero ahora, hoxe estamos falando de viales, e a proposta que recollemos nós está recollida en negro porque é a que nos din a maioría das alegacións que foron encamiñadas a este punto. Ben, agora estamos baixando xa Curva da Morte, Talleres Runco, baixamos Curva da Morte, e como saben, a esta altura había unha rotonda, a esta altura había unha rotonda que metía un vial que atravesaba todo o tema de Senriñas, ¿sí? Se acordan? Que concretamente, bueno, isto é o suelo industrial e isto é o que falaba, esta rotonda con este vial, isto se elimina e isto, como lles decía, queda eliminado. Isto era como está recollido a día de hoxe no Pexón. Este é a rotonda que lles fago que entra por Senriñas, cara, o cementerio está aquí. Isto é o mismo, así é como está recollido a día de hoxe no Pexón, e isto é o que propoñemos nós, eliminación desa rotonda. Eso é o que propoñemos, eliminación desa rotonda, polo tanto, eliminación do vial que vai por Senriñas. Por qué? Porque, sinceramente, ese vial e ese desarrollo que había aí é prácticamente inviable económicamente. Por qué? Porque se establecía, pasa que aquí, se establecía o vial que atravesaba todo isto e que salía aquí, se acordan? Todo este vial que salía aquí, isto era para instalacións deportivas públicas e algún desarrollo en base ao vial este que facía aquí. Pero este vial o tiñan que cargar todos os propietarios deste ámbito. Era un ámbito tan grande, con tan pouca edificabilidad, que non dá para iso. Nós o que plantexamos, aproveitar un plan especial que temos aprobado no Concello do Grove para o centro de saúde e o centro de día, abrir un vial por aquí, polo almacén, abrir ou continuar este vial que está prácticamente feito, facer aquí unha rotonda e meternos por aquí, porque isto casi todo é público xa. Isto xa é do Concello do Grove, casi, e sin casi temos que afectar a ningún veciño. A diferencia do que era todo este vial que ademais atravesaba por aquí e remataba aquí nesta rotonda. La vai. Bueno, a ver como sigo ahora. Vai? Vai, pero non me pasa. Ben, como lle decía, que sí, este é o famoso vial, aí está, como ven, o cementerio, ahora ando solo, o cementerio, este vial, a rotonda, e xa conectamos co suelo 6, o suelo 7, o suelo 8 e o suelo 9. Por qué? Porque, claro, con este vial, a idea deste vial era esa rotonda e continuar o vial, ese famoso vial estruturante. Pero se tomamos a decisión de retirar este vial de aquí, os siguientes xa non teñen sentido, non? Os siguientes non teñen sentido. Daime a dar a noite isto. Que me acabo de colar. Ahora esperen porque aquí está un pouco... Este, exactamente, como estaba recollido ahora, eso de aí é o cementerio, este sombreado de aí, esas burbullas, é onde vai a ir o centro de salud e o centro de día, e este vial é o que desarrollaba todo este ámbito que aquí chamamos 4, que era o de Senriñas. Bien, eso é como está, e isto é o que nos decimos, eliminemos ese vial, non ten sentido. Polo tanto, eliminando ese vial, non fai falta esa rotonda aí, e xa veremos como se desenvolven eses suelos de aí. Pero a nosa intención cal é? Que eses suelos se desenvolvan en base aos viales existentes que a día de hoxe temos. E en calquer caso, os propietarios destes suelos serán os que teñan que facer un plantexamento ao Concello. É dicir, os que teñan propiedades en estas áreas
terán que plasmar ou trasladarnos ao Concello que proposta fan. Nós o que facemos é recoller as alegacións e, polo tanto, eliminar ese vial. Claro, se eliminamos ese vial, se eliminamos este vial, automáticamente suelo 6, suelo 7, xa non ten moito sentido continuar con eses viales. E recordemos que os principales viales, estes viales son os que... Vou apagar isto porque me está despistando. Estes viales son os que marcaban os desarrollos de todos eses suelos. Así pois, como lles digo, esa é a rotonda que conectaba un suelo co outro, e aí estaríamos falando de eso, como ali está o cementerio, e ahora xa pasamos a eso. Bien, ámbito de petición dos veciños, isto é a Avenida de Portugal. Esta era a rotonda que se baixaba, esta é a baixada de Liñares, esa é a rotonda que se establecía, e os veciños que nos din, deixade isto como está, deixade isto como está. Isto era o que poñen as alegacións, polo tanto, nos recollemos o que nos están dicindo as alegacións. Deixade iso como está. E iso que significa? Que todos estes suelos de ámbito 6, 7, 8, 9, este é un deles, eso está recollido e é o vial. Isto é como está recollido, como ven, conectaba o 6 co 7, co 8 e co 9, polo tanto, era o que se chamaba un vial estruturante, con unha rotonda que despois xiraba a 90 grados e que tampouco tiña moito sentido, non? Entonces, a nosa proposta é o que nos din os veciños. Eliminemos esos viales, non teñen sentido. Polo tanto, iso que significa que automáticamente desaparecen os viales e estes suelos, o suet 6, 7, 8 e 9, habrá que sentarse cos veciños e os propietarios afectados por estes suelos para ver o que facemos. O que está claro é que non vamos a facer o que estaba previsto. Por que? Porque agora, como poden ver, elimínase os viales estruturantes, polo tanto, os desarrollos. Ademais, queremos recordar que entre o 7 e o 8 pois se levaban un par de casas por diante para sacar adiante ese vial. Polo tanto, eso o sacamos. E, como ven, este vial, claro, acababa aí nunha rotonda. Isto era o que estaba recollido, o suelo número 9, que levaba a esa rotonda, que despois nos conectaba a outro desarrollo que tampouco tiña moito sentido, porque se establecía aquí unha rotonda, que conectaba coa parte esta de aquí para desenvolver ese área e facer un vial de circunvalación pola costa, sabendo que costas dificilmente nos iba a dar actualización para ese tema. Polo tanto, é un vial que tampouco ten moito sentido. Isto xa sería esa parte do ámbito 9, a rotonda no medio do suelo do ámbito do suelo número 9, que conectaba coa rotonda que conectaba, ali está a Casa do Conde, a Avenida do Conde, e que conectaba despois con posterior. Isto era tal como estaba recollido, que este suelo, como poden ver, todo o que estaba recollido, e aí se presentaron alegacións dicindo, os propietarios desa zona presentaron alegacións dicindo que non compartimos eso e, polo tanto, solicitamos a retirada deses viales. E iso é o que facemos. Entonces, isto agora así está, e esta é a proposta que estamos levando adiante e traballando. Bien. Agora vou a continuar con eses suelos, pero, que quero dicir con todo isto? Que isto vai a quedar así? Bueno, en principio, a nosa proposta é que isto queda así. A partir de aí, nas diferentes charlas que teremos, convocaremos especialmente aos propietarios destas zonas, destes suelos, e ver o que hai. A nosa intención cal é? Aproveitar viales existentes e ver a capacidade e a posibilidade que temos de desenvolver esas bolsas de terreno, porque temos que ter todos claros que se isto queda aquí, así, eso queda como suelo rústico, donde non se pode edificar. Recorden, para poder edificar tes que ter
como mínimo, acceso a vial público. Tes que ter acceso a vial público, tes que ter servicios, abastecemento de agua e saneamento, e tes que ter enerxía, electricidade. Esas son as 3 condicións mínimas. A partir de aí xa se pode valorar. Entonces, moitos dos terrenos que quedan aquí no medio, no interior, non cumplen eses requisitos. Polo tanto, se os deixamos así, que é unha opción totalmente válida, e nós non vamos a decidir, van a ser os propietarios, iso quedaría como solo rústico. Solo rústico significa que non podes edificar. É necesario recoller agora algún tipo de planeamento aquí, algún tipo de distribución? Non. Se non hai acordo, nós non temos máis interés que deixalo así. E despois, se nun futuro, imaginemos que aprobamos o pexón, e nun futuro, en estes suelos, ou en calquer outro suelo, os propietarios se poñen de acordo para desenvolvelo, van a ser os propietarios os que tiñan que presentar un plan especial co que queren facer. E ese plan especial ten que aprobarse no pleno, ten que ter exposición pública, ten que ter alegacións e ten que ter informes da Xunta. De tal xeito que ten que ter un trámite similar ao que é un pexón, pero solamente no ámbito que os propietarios decidan. Aquí seguimos co mesmo, como ven, isto de aquí, que conecta co outro, isto xa é o ámbito 8 que vai á parte de atrás e que obligaba a desenvolver todo isto, pero prácticamente sin un tipo de edificabilidade. Así, pois, isto se cargaba nos propietarios, pero a edificabilidade que se daba a cambio de todo isto era prácticamente nula, igual que nos outros suelos, porque un dos grandes problemas que tiña este pexón é moito vial, moita rotonda, moito cedero 10% ao concello, moito parque zona verde, e a cambio un baixo máis un baixo máis 2. Iso económicamente entendemos que non compensa. Ninguén se vai a poñer a desarrollar un suelo destas características con todos estes metros para facer todo o que ten que facer, cedelo e despois construir. Iso é claramente inviable. E aquí ocorre un tanto en ese tema, non? Polo tanto, isto é o que vai e isto é a proposta. A Avenida do Conde queda tal cual a temos a día de hoxe. Ai, quieto, José, que hiciste. Espera. Perdón, que ahora metí unha pata aquí. Que sí, home, que sí. Vale, vou avanzando para recoller e situarnos novamente onde estábamos, ben? Bien. Isto quero falar agora. Bien, isto era onde estamos e aquí continuamos, non? Bien. Así, pois, nos falta aí un par de diapositivas. Bien, quería volver outra vez para atrás para falar, por exemplo, do ámbito este. Que isto é o que corresponde, por exemplo, ao ámbito, os suelos 6, o 7, o 8 e o 9. A partir de aí, eliminamos os viales estruturales. Que pasa con eses suelos? Como dicía, bueno, pois o que pasa é trasladaremos unha proposta onde vamos a intentar, como digo, aproveitar, e ora isto xa nos señala, aproveitar os viales existentes, de tal xeito que aproveitando os viales existentes e de acordo cos propietarios podamos, de algún xeito, desarrollar, é que isto anda loco, desarrollar estes suelos. Isto era como estaba antes e desarrollar estes suelos. E esa é a nosa idea. E ademais non queremos engañar a ninguén, tendo moi claro que todo aquel suelo que non ten viales a nivel interior, toda aquela finca que non ten viales no interior, pode quedar nun ámbito de suelo rústico. De tal xeito que temos que ser todos moi conscientes cando tomemos as decisións. As decisións é que se eu non teño este vial polo medio, automáticamente moitas das fincas que están polo medio, polo interior e non teñen ese acceso, van a quedar nunha dificultad clara para poder desenvolver. Teñen que no futuro facer un desarrollo
un desarrollo entre todos os propietarios para facer un plantexamento, non? Ahora quero recuperar o suelo 4, que é a subida de Juan 23, que aínda que non a traballamos moito, e si lles quero trasladar que eu vin aquí, porque antes se me foi, pero ahora me permite este daqui. Ben, como saben, aquí era Juan 23 coa rotonda e con outra rotonda de entrada hasta o campo de fútbol. Bueno, esta é outra das áreas que a día de hoxe estamos estudiando, porque desde logo o que primeiro decidimos é sacar esa rotonda. Nós non somos partidarios de rotondas, é máis, o que queremos é intentar facer o menor número de rotondas posibles. Hai outras solucións, como ocorre no urbanismo moderno, que as rotondas son as manzanas. É dicir, ti entras por unha calle, das a volta e sales pola outra. Non tes a obligación de estar metendo rotondas para chegar a un sitio. Polo tanto, digamos que eso sería un pouco un diseño de tableta de chocolate. Cuadrículas donde se pode entrar por un lado, dar a volta e salir polo outro. Eliminando estos ámbitos. Claro, eliminando estos ámbitos, ademais, estes terrenos, os que dan a Juan 23, temos o compromiso, e ademais as alegacións así van, de que sean de edificación directa de ordenanza 1, porque non ten sentido meter estes terrenos que teñen todos os servicios nun suelo a desarrollar, e o que estamos estudiando é, o que sí é certo é que necesitamos un acceso ao pabellón e a zona deportiva do Monte da Vila. E estamos estudiando como. Ni moito menos quer dicir que isto sexa así, o que sí que temos claro é que a rotonda Juan 23 e estes suelos que están agora implicados dentro do desarrollo, pois non van por aí as liñas. Nos plantexamos que todo Juan 23 teña todo a mesma consideración urbanística, polo tanto, edificabilidade en ordenanza 1, retirada de rotonda, e a partir de aí ver ou por aquí e vial hasta arriba, ou para que nos entendamos todos, pola do cura, pero sin rotonda e vial hasta arriba, intentar facer esa conexión e ver como podemos desenvolver isto, porque ademais é certo que toda a graña leva desde os anos 90, desde o ano 96, que se aprobaron as normas subsidiarias, con suelos a desarrollar que non se dan desarrollado ni nas mellores épocas do boom inmobiliario. Polo tanto, se na mellor época da construción eso non se desenvolveu, dificilmente pensamos que isto se vai a desenvolver se o mantemos así. Hai que darlle unha volta. É no ámbito onde ahora mesmo estamos estudiando este ámbito, e estamos estudiando o ámbito do que dicía antes, do vial que chegue ao Altiño e que aí baixe hasta conectar con Porto Meloxo. Que solucións lle podemos dar? Bueno, pois eso son cuestións que ahora mesmo non presentamos porque non as temos definitivas. Algún estudio temos, e a ver se consigo aquí o plano que antes tiña. Está mirando para diante. O plano onde salía o suelo 11. Este aquí. Ben, entonces, claro, lóxicamente, a baixada do Altiño que decíamos, se é posible e é viable, e aquí tampouco quero asustar a ninguén, pero quero ser claro, porque tampouco quero engañar a ninguén, lóxicamente, a salida, pois, ten que estar vindo por aquí, porque é por onde actualmente tamén chega eses viales, sí? Non sei se nos estamos situando. Non? Vos acordades que dicíamos que para a subida a Siradella baixábamos e salía diante do Butano, sí? E do Butano subíamos polo Altiño, e o Altiño baixa e chega a esta zona, sí? Isto de aí é a fábrica de Escuredo, sí? Nos situamos. A parte de atrás, isto xa é Porto Meloxo, sí? Bien. Entonces, a nosa intención é estudiar esta zona, e esta zona vamos a dar unha volta importante, porque desde logo o que está en blanco quedaba fora e non se podía facer nada. A nosa intención é meter eso dentro dun desarrollo, lógicamente, e permitir que esa zona de aí se pode edificar, porque non, a día de hoxe cumple, hai viales, e se desde logo temos que traer un vial, outra cousa é por onde sale. Iso é o estudio que hai que facer, pero desde logo
este suelo de aquí, por que para aí no medio? No, pois pode vir perfectamente hasta este suelo de aquí, e incluso este suelo de aquí tamén leválo adiante. Eso é un dos ámbitos que ahora mesmo estamos estudiando, porque entendemos que é un dos que hai que darlle solución. Co suelo 10, o suelo 10, que como saben acaba nunha rotonda que conecta con a Avenida do Conde, que tamén generou moitísimas alegacións, e polo tanto o suelo 10 estamos dándolle unha volta a ver de que xeito se pode estudiar un vial que chega a Avenida do Conde, pero que non sea este trazado actual. Eso ahora é un dos ámbitos que temos en estudio. E outro que tamén temos en estudio, que quería trasladarlle, é que me falla o ratón, e sin o ratón, pois, aquí é, como saben, a baixada a Liñares, toda esta, aí había uns viales que conectaban abaixo, e aquí a zona de Meloxo, e aquí había un peón, este daqui, non? En esta zona. Nos eliminamos ese peón tamén, non entendemos que non ten moito sentido, e os viales que se conectaban desde aquí arriba hasta abaixo, que facían así, tampouco lle acabamos de atopar sentido. Polo tanto, a proposta que a día de hoxe estamos traballando tamén é eliminar estes viales. Viales que, da baixada de Liñares por esta altura, prácticamente conectaban con ese de aí, que estaba buscando, pero que ahora non o atopo. Aquí está. Estes de aquí. Sí, estes de aquí, saben? Isto de aquí non lle acabamos de encontrar moito sentido, sinceramente non lle acabamos de encontrar moito sentido, e aquí había un peón na zona de Meloxo que tampouco lle encontramos sentido ningún. Por lo tanto, iso é unha intención de sacalo, e se se pode aproveitar o vial para dar edificabilidade perfectamente, e conectar. E desde logo tamén eliminar este vial que ven por aquí, que é o de Serriñas, e o vial que conecta con a Avenida de Portugal, porque se eliminamos todo ese non ten sentido. Por tanto, xa veremos a salida, porque a salida polo centro de Salud vai máis por este vial de aí, que casi todo xa é do Concello. Esos son terrenos do Concello que, como digo, non fai falta nin expropiar, nin meteros nunha bolsa de desarrollo. Así pois, como lles decía, estos son os ámbitos que a día de hoxe estamos traballando. Como ven, estuvemos traballando principalmente na zona dos suelos máis importantes, nas bolsas de terreno máis importantes, que eran os suets, porque aí estaban todos vinculados a estes viales estruturantes, e a maioría das alegacións viñan en ese sentido, a eliminación deses viales estruturantes, porque afectaban a casas, porque metía aos propietarios no suelo 6, 7, 8 e 9, e iso xeneraba bastante polémica e bastante das protestas e das alegacións. Por lo tanto, recollemos todo iso. Que solución llevamos a dar a todo este ámbito? Que solución llevamos... Ai, como estou cando non quero que vaya, vai. Que solución lle damos a todo isto? Iso é o que a partir de agora nos vamos a sentar con todos os veciños desas zonas para recoller propostas, si as hai. E se non, este goberno témolo moi claro. Se os propietarios non están de acordo, o deixamos tal cual está. Non temos maior interés en meter un suelo máis ou un suelo menos. Que quero decir con isto? Me permiten, isto aquí. Me permiten, a ver se... Estes de... José. Está estúpido. Estes de aquí. Ben, temos maior interés en desarrollar isto? Non temos maior interés. O que queremos é presentarlles unha proposta aproveitando os viales que ahora mesmo xa existen e ver de que xeito estes viales nos van a permitirlle aos propietarios algún tipo de desarrollo na medida das posibilidades que non estén metidos dentro dunha bolsa de terreno e na medida das posibilidades que non teñan que desenvolver unha xunta de compensación, crear unha cooperativa, aportar os cartos para urbanizar, etc. Por lo tanto, unha das premisas fundamentales que temos a hora de traballo é ali onde hai un vial existente a poder ser a ampliación dese vial e permitir a edificabilidade. A cambio, lóxicamente, se eu teño unha finca que agora teño un vial de 6 metros e me meten un vial de 12 metros, eu teño que acometer as obras que me afectan a min. Pero iso non significa que eu entro nunha bolsa de reparto e a miña finca acaba sendo unha bolsa que entra dentro do reparto. É dicir, se eu teño unha que está dando a ese vial, que eu poda construir nesa finca, a cambio, por suposto, de mellorar o vial, de ampliar o vial, o cacho que a mí me corresponde. Que iso, por certo, é o que se está facendo agora. Cando ti faz unha obra,
no rural tes que marcar 5 metros ao eixo do camiño e tes que ceder e retranquear. Bueno, pois iso é un pouco a política e a idea que nós seguimos en ese tema. E no ámbito do centro de salud e o centro de día, aproveitar o que estaba feito e aproveitar os viales que temos feito. Non necesitamos máis desenvolvemento. A partir de aí, insisto, xa veremos con todos como vamos a levar o tema para diante. Así pois, este é o traballo que estamos facendo en base ás alegacións. Insisto, son 4.000 alegacións, as estamos revisando, as estamos agrupando e estamos a día de hoxe recollendo no documento que nos din esas alegacións. Algúnas destas propostas xa serán definitivas, outras habrá que ver con todos os propietarios como se trasladan, como o facemos. E iso é a intención, claro, facer unha reunión con 200 personas que estamos hoxe aquí é moito máis complicado que facer unha reunión con 60 ou con 40 ou con 20 os propietarios das bolsas. E iso é un pouco o traballo que empezaremos a iniciar desde o mes de xaneiro. Para nós, o mes de xaneiro, esperamos xa que a próxima reunión xa na Casa de Cultura de San Vicente para falar xa concretamente de como se recollen as alegacións presentadas no núcleo rural. Principalmente xa lles adianto a eliminación daqueles peóns. Había varios peóns na Gandariña, en Reboredo, en Balea e en San Vicente, eliminación deses peóns e recoller o suelo, o núcleo histórico tradicional e o suelo común en base ás que as viviendas cumplan os requisitos para ser núcleo histórico tradicional e núcleo común. E tamén, desde logo, xa entraríamos na seguinte charla no tema do casco urbano, para xa despois ter as charlas barrio a barrio e ir explicando barrio a barrio como vai quedando xa con moito máis detalle cada unha das zonas que afectan. O mismo que os SUETs ocorre cos SUNC. Todos aqueles que están aquí e que estén afectados por un SUNC, que sepan que eses SUNC quedan eliminados, pero que nos sentaremos para ver se lle pode dar unha volta e ver como podemos chegar a un acordo para intentar desenvolver esa pequena bolsa de terreno. Se hai acordo, perfecto. Se non hai acordo, pois quedará tal cual está agora. Quero dicirlle que na reunión que tuvemos con todos os partidos políticos, os partidos da oposición, todos os partidos da oposición, non están moito pola labor de que repitamos o que podría ser as normas subsidiarias, é dicir, o plan que recollen as normas subsidiarias aprobadas no 96, que iso é o mínimo que podemos aprobar, é dicir, non podemos sacar de aí o que xa está recollido porque é un dereito adquirido, pero para nós o goberno témolo claro, que se os veciños non din que solo eso, se avanzamos máis, un centímetro, se avanzamos 10 metros, 10 metros, e se avanzamos 20 kilómetros, 20 kilómetros. Tamén lles quero dicir outro dato. Ahora mismo está en trámite no Parlamento de Galicia a nova lei do suelo. Esa lei do suelo nos din que seguramente quede aprobada en xaneiro ou febreiro. Iso significa que o documento do Pexón se vai ter que readaptar a esa nova lei do suelo. E esa nova lei do suelo ten algunha cousa boa, pero ten algunha que non é tan positivo, non? Entonces, vamos a estudiar esa lei do suelo cando se publique, cando se aprobe definitivamente, porque moito suelo, sobre todo no rural, haberá que adaptalo a esa nova lei do suelo, non? Entonces, en ese sentido, vamos a seguir traballando. Pero o que lles queremos deixar moi claro, que non temos ningún problema, ningún inconveniente ao goberno, certo é que non temos maioría absoluta, e un Pexón hai que aprobalo por maioría absoluta, iso tamén que quede claro, non temos maioría absoluta, necesitamos 9 e temos 8, pero desde logo, os 8 do goberno temos claro que aquí vamos a levar adiante o documento que mayoritariamente, despois de todas as charlas posibles, os veciños nos trasladen. E se ese documento é o documento mínimo que recolla o que hai e Virgencita, déixame como estou, pois así nos quedamos. Nós non temos maior problema que eso. A mí me sorprendeu, e vos lo quero decir para ser transparente, algún comentario de algún compañero da oposición que dixo que hai que ter ambición, que hai que ter visión de futuro, que hai que abrir viales, e se hai que levar casas por diante, pois se levan casas por diante. Nós non estamos pola labor. Ahora, eso sí, vamos a ser moi claros. Sacar un vial como este azul, que o sacamos, que xa non está,
xa non existe, e as rotondas tampouco. Sacar ese vial significa, e que todos sexamos claros, e o teñamos claro, significa que os propietarios que están no interior destas bolsas ou se busca outra fórmula para chegar ali un vial ou van a quedar en solo rústico. A futuro xa se verá como se pode desenvolver, pero eso é o traballo de que agora teñen que facer os propietarios. Polo tanto, nas diferentes charlas informativas esperamos propostas dos veciños, porque claro, eu tamén entendo todo, protestamos e hai que protestar e levamos ao máximo, oi, es meu, meu e meu, pero como dicía ao principio, meu, agora chegou o teu momento, meu, e agora tes que opinar sobre a túa propiedade. Nós aquí queremos ser un instrumento, non temos maior ambición que ser o instrumento que os propietarios, os veciños nos digan para facer o pexón do pueblo. Agora, teñamos todos os propietarios e propietarias, teñamos moi claro como queda o noso terreno se tomamos unha decisión ou se tomamos outra. Porque non é o mismo, non é o mismo. Así pois, eu se queren xa me calo a boca, bebo un pouco de agua e quedo aberto a todas as preguntas críticas, sobre todo críticas ou propostas que queran facer. Vamos a ver se levamos un orden porque...